Outono é a estación das series de ficción na Televisión de Galicia. Ademais dos novos capítulos de Mareas Vivas. Se está explicando aquí os madeiros, xuís. Oh, perdón, os aqueles, aos membros do corpo. Eso tamén soa como carallo, eh? TV Pratos Combinados. Esta situación cheírame a morto. Estreamos dúas novas series. Galicia Express. A nova serie dos creadores de Mareas Vivas. A historia dun inquedo grupo de rapaces e os seus problemas para sacar adiante unha mensaxería. E Rías Baixas. As intrigas dunha poderosa saga familiar de viaceiros da comarca do Salnés. Próximamente, Galicia Express e Rías Baixas, na Televisión de Galicia. Non as podes perder. Podemos crer o mellor trago desde hai moitos anos.